Vale, a ver se me lío pouco. Vou coller todas as capas desta imaxe e vounas distribuir automaticamente por todo o que é o lienzo, vale? Entón, vou ocultar unhas cantas, deixo 4 e vounas seleccionar estas 4, vale? Vounas distribuir por aquí, fixádevos, espero que estea original, penso que sí. E agora vounas seleccionar todas. Vou coller a pestaña de alinear e distribuir, que non a expliquei antes, pero que está simpática. Vouno deixar relativo á imaxe. Vou ir seleccionando capas. Shift pulsado, sempre son as seleccións. Entón, vou a coller e vou aliñalas todas arriba. Vale. E vounas distribuir todas horizontalmente, pero non é aliñalas, distribuíras aquí, vale? Distribuir obxectivos uniformemente na horizontal. Moi ben. Vamos a mostrar as seguintes capas, vale? Que tiña por aquí e vou a ocultar estas para non collelas, xa que están aliñadas xa. Ben, entón, vamos a coller as que temos aquí, que son estas, e vounas mover, de acordo? 1, 2, 3 e 4. Vale. Vou coller a ferramenta de aliñar e con Shift pulsado vou seleccionar todas as capas. Vou facer o mesmo, vounas distribuir uniformemente na horizontal e vounas aliñar abaixo. E penso que agora xa teño a imaxe completa, o único que teño que facer é en arquivo exportar, porque quero unha única imaxe. Se collemos ademais unha imaxe de Betanzos, pois somos os únicos que facemos isto, e lle damos un nome, por exemplo, variacións core, pode ser JPG ou pode ser PNG, como vos queirades, vale? O gardades onde queirades e xa me mandades por a aula virtual, vale? Isto tamén servía para o efecto Warhol e para outros efectos que vamos a facer, vale? Isto das variacións. Veña, un saúdo. A ver.